Ola amigos e amigas, benvidas unha semana máis. Isto é o Fío do Retrato, un tempo que adicamos a tomarlle o pulso a vidas singulares, construídas brincando co destino e burlando as vaguas, levando as rendas da vida, ese cabalo desbocado. A historia o sabe, a ellos que vivimos, pues, nos que nos puebliños pues, pasabas bastante miseria, no 91, 92, que foron 45 días de folga, moi importantes que houve de todos, incluso a min me levaron detido e salou. Para disfrutar destes anos con este viño, moitos. O home que vai sentar con Anxo Cavada a remeser no fallado da memoria é un sindicalista de Valdeorras, un galego que, como a moitos, tivo que marchar a Alemanha na procura do traballo que aquí non había. Quen nunca estuvo nunha canteira de pizarra non sabe moi ben o que é o traballo duro. Porque para arrincar da terra esta pizarra hai que pasar moitas penalidades. E disto pensa Manolo Ojea, loitador sindical que leva máis de 20 anos traballando arreo polas melloras das condicións de vida na pizarra. Ojea está xa falando con o noso retratista, Anxo Cavada, paseando por un lugar idílico, as viñas de Córgomo, no corazón de Valdeorras. Hai homes que atesouran na súa vida un senfín de cousas vacuas, escuros agasallos que a noite foi deitando ao seu redor, como empréstemos e avíos, garantías e fianzas, por temor a que o devir veña coas súas armas para encher a existencia de feridas, cicatrices. Outros hai que se aventuran, que se guindan sobre a vida, como a quen arremete contra un touro, sen certeza de vencer, mas sempre coa bandeira do honor e a dignidade. Entre estes últimos está Manuel Ojea. O vento da emigración levouno ata Alemaña, onde en Múnich primeiro e despois en Frankfurt desenvolveu traballos vinculados en xeral coa metalurxia. Esta experiencia marcará a vida de Manuel Ojea, toda vez que o tempo que lle consome a mocidade faille ver as condicións de vida dos traballadores, as súas relacións co capital e a grande empresa, os alicerces sobre os que se asenta o capitalismo da nosa época. Manuel, ti naceche aquí xa nesta comarca, nun puebliño aquí ao lado. Este é o pueblo de Córgomo. E ti onde naciches? Eu nací nun pueblo que pertenece ao Ayuntamiento do Barco, que chaman Xaguaza. Incluso ten algo de historia porque ali tamén hai un palacete que chaman un mosteiro, e ten unha iglesia romana. Pois eu nacín ali un puebliño unha aldea pequeniña, onde ali pois me criei, nací e me criei hasta os 18 anos que emigrei. Xa. E como foron os teus anos aquí de cativo? Como era a vida daquela? Ti tes agora... Pois 61 anos agora. 61 anos. 60. Entón, como era aquilo nos anos... Nos anos 49 que nací en adiante. Como era aquilo? Que recordos ten? Pois hai bons recordos a malos, pero su pensas ahora moi tristes, porque non te podías desarrollar en nada, porque daquela, pois como a historia o sabe, a ellos que vivimos, pois nos que nos puebliños pois pasabas bastante miseria,
xa as comidas que podías comer pois si eran máis caseiras que poden ser habitualmente hoxe, pero con bastantes necesidades. Entonces o que é a vivencia entre rapaces que vivíamos pois do colegio á casa, da casa ao colegio, porque son aldiñas, despois vivías as corredoiras por ali, xugando, como se suele decir, o tipo escondite, cousiñas pois entre nenos e nenas, non? O que é a cultura que nos puebliños pois moi baixa, porque terminabas eso cas 4 regras, se pode decir, como se decía antes, en estudios primarios moi baixos. Pero xa daquela xa che empezou un pouco a conciencia de sindicalista, un pouco de loitar por cambiar as cousas. Non, daquela eu non conocía nada desto. Pois, mira, tiña traballando, que traballei en partir dos 14 anos en adiante, empecé a traballar como, primeiramente empezamos a ir nos braus a facer cortafuegos, que non te tiñan asegurado ni nada, te daban ali unhas perriñas, e logo despois empecé a traballar na construcción por botei, pois desde os 14 hasta os 18 que me marchei. Sensación de chegar a pasar fame así, non? Non, fame non, porque pan sempre había, pero necesidade sí, eso de comer carne todos os días, como agora se queres comer carne todos os días, comes, se queres comer pescado, comes, me entendes? Pero daquela, pois, un pouco de bacalao, caldo, unhas tortillas para comer os 7 que éramos na casa, unha sartén ali con tortilla, con chea de patacas con 2 huevos e eso, era pataca sola, con cebola, por decir así, o plato do caldo é moi iso. Fame non, pero necesidade sí. Fame pasaron, según dicen os meus pais e os outros, entendes? E había, pois, porque antes o que menos tiña son a 9 hasta 10 fillos, poucos, eran os que tiñan 2 a 3. Como che aparece a primeira idea de marchar? Pois moi sencillo, nos anos 60, ali no pueblo, pois se marchou xente para Alemania, xente, digamos, de turista, que ata aquilo non había contratos, pois iban á aventura. E pasou o seguinte, ese señor levou despois a familia, levou 2 fillos, a señora, e se estabilizaron pois en Múnich, ou München, como lle queramos chamar, traballando nas Siemens. Entonces, vieron unha vez, que eran do meu pueblo, pois chegaron e eu falei, joder, eu tamén me marchaba do Bogano con vos e tal, porque se dice que se gana cartos. Manuel, estamos aquí na tua bodega, onde seguro que faz eses caldos tan bons de Valdeorras. Vamos a falar un pouco da túa segunda estadía en Alemania, cando xa fixeches a mili, casas, voltas para Alemania e xa con un rapaz de meses, non? Pois eu tomo a segunda fase do mundo da migración debido a que haber cargas familiares, neste caso me casei, tuvemos un fillo alá por maio e decido, dado porque eu con 7.000 pesetas que ganaba, pois non podía manterme a muller, o crío e eu e pagar pois un alquiler que tiñamos, porque nos fomos aquí da casa dos abuelos, dos pais neste caso, para vivir no barco. Entón decido poñerme en contacto co irmão para que me mandara un contrato, me manda un contrato e no 73, en outubro, pois me emigro outra vez, de segunda vez. Con pesar que non a migración pois nunca me gustou así, pero as circunstancias que hai me ven obligado pois a volver a migrar. Traeste o fillo con poucos meses a vivir acá e o deixades a crianza dos abuelos. Tiña un ano aproximadamente cando deixamos cos avós aquí, e hasta que regresamos definitivamente nos anos 90. O sea, que botou o rapaz criándose sin vos aquí 16 anos. Tuve algunhas etapas, estuve aquí cos abuelos, tuvemos un ano en Ourense, ca miña irmá no colegio, e logo despois
aunque foi contra o meu pensar, pero non me quedaba outra solución, ou leválo con nós, ou metelo tuve no que internar, pois, nun seminario na Bañeza. Ele estuvo 3 anos. Eso. A partir do 77, a través dun centro que tiñamos, que era o que a través deso funcionaba o Partido Comunista. El me entreguei no 77 en comisións obreiras, aunque eu estaba no sindicato xa, ademais, que era delegado sindical na empresa, hasta que me viñen, ano tras ano fui reelegido, hasta que me viñen pa aquí. Estando na situación que estabas, o teu fillo acá, viviches o mundo laboral moi cedo, e de repente xurde ese compromiso social. Quen te alumbrou para que cambiaras un pouco a túa percepción social? Pois, sencillo, porque había o centro ese, pois daban charlas culturales de toda índole. Se pode decir pola libertad da muller, pola aborto xa daquela, e todo que ataña, incluso de historia. Falabas destas cosas e dicíamos, para axudar a migrante, incluso tiñamos unha cartilla de migrante que nos pagaban daquela o 10%, como mellorar esas situacións, e eu pensaba, joder, esta xente, non é o que eu pensaba. Digamos, joder, nós os criticamos, os comunistas, e estes son os que están luitando para intentar, digamos, nós que abramos os ollos, que non solamente traballar e non dedicarse máis á familia e a un mismo, temas sociales. E parece que nos charlas culturales foi como foi cando pasou cos abogados de Atocha no 77, e se dice, bueno, entre eu e outros máis nos decimos incorporarnos ao PC. Como veías a nivel personal o ter o teu fillo medrando aquí sin vos, sentindo un pouco esa cousa de ter que separarte del? Vamos botar uns aniños e acabouse. Pero 1 ano, 2, 3, sucesivamente, hasta, digamos, en total, entre uns e os outros, como uns 22 anos de migración. Que era eso, non? Xe doía moito, non? Principalmente cando te tiñas a separar. Xe daba unha alegría cando recibías ali, non? Pois que estaba no medio de 3 meses con nós. E logo despois, cando tiñas que deixar aquí, era unha pedra moi encima de ti, non? Me imagino que non o comentabas a compañeira, pero eu creo que a madre sentiría máis que eu, neste caso. E así fomos tirando, tirando. Se vives en Valdeorras, podes ser delegado sindical, dando a cara polos teus compañeiros, e no tempo libre cultivar as viñas de As Gralleiras, onde crecen unhas boas cepas de Mencía e de Godello. Iso mesmo está facendo agora o noso amigo Manolo Ojea, con quen Anxo está tirando do fío, pero esta vez na súa adega. Na vida de Manuel Ojea, as dificultades para vivir, a cabalo entre Galicia e Alemaña, o matrimonio, ter un fillo, son engadidos que enmarcan unha peripecia exemplar, polo que ten de enfrontamento ás dificultades. É unha vida memorable da que Anxo tira o fío, polo que garda de momentos felices, vinculados case sempre á revelación e ao coñecemento. E como unha flor feliz, regada polas chuvias máis duras do inverno, aparece a solidariedade, a necesidade de servir os demais, de levar a cabo tarefas que estimulen o benestar e rematen coa injustiza. E velaí como Manuel Ojea se achega ao sindicalismo. Son os anos finais do franquismo e os aires da historia andan revoltos por España, a procura dun novo modelo político que garante a convivencia dentro dun Estado, ata entón únicamente sostido pola forza das armas. Tempos de diálogo, mas tamén de presións, de loitas, de vindicacións. E aí segue Manuel Ojea, o home que partiu de Galicia soñando encontrar un mundo mellor, unha alternativa
e regresou coa experiencia do mundo sen poder presumir de victorias, mais tampouco de derrotas. Un home para os outros, na vivencia laica do servir, como garante para os inferiores, para os doentes, para os eivados. Manuel Ojea segue de pé e o mundo é un pouco mellor, anos despois. Entonces ven a outra da parte de pasar os ratos, etc., migración e si decidimos dar a volta para aquí, para España. Quer decir, voltar aquí debido ao cativo. O rapaz que xa tiña a súa edad, daqueles 16 anos aproximadamente, non temos sobre guión, entonces decidimos, porque deixa o seminario e pasa a outra aso, decidiu empezar a GFB, entón foi cando nos viñamos para aquí. Pois que eu me veño co retorno, co paro do retorno da lá, que é unha axuda que che daban, non o paro, porque o paro se che daban solamente con retorno que che daban unha axuda aquí, e me integrei de novo. Estaban en folga aquí, digamos, porque o cos da pizarra, que era a construcción e pizarra. Entonces os traballadores de aquí queríanse separar da construcción e meterse nun convenio único, que era un convenio da pizarra. Elle, cuadro que conseguiron. Foi unha semana de folga que me encontrou, entonces, joder, esa a miña motivación aí, me quedei esa semana con pendente de que me dieron toca a muller, mira que che chegou unha carta que te tens que presentar, tal. E me quedei, pois, hasta que chegaron a un acordo, eu, cas movidas con eles. O sea, que chegas da Alemania e xa te metes un pouco a mellorar as condicións laborales da xente que vivía aquí, non? A loitar un pouco por eso. Un máis, porque eu integreime aquí porque xa había integración, porque había outros compañeros que estaban aí. E eu logo despois, pois, me collín a batuta neste sentido, uns se foron porque nos vamos indo todos, o sindicato se queda e as persoas nos vamos indo, non? E é unha cadena que vai, para que isto non morra, digamos, a actividade sindical, laboral, etc., non? Houbo loitas difíciles, non? Cal foi a loita máis difícil aquí? Pois a loita máis difícil que tuvemos no 91, 92, que foron 45 días de folga, moi importantes, que houve de todos, incluso en min me levaron detido, esposado, me tuveron casi 3 horas no cuartel, hasta que se puxeron en contacto co juez dixo que non tiña antecedentes, que me puxeron na calle, non? E os compañeros na porta que ten o Gea detido. Me colleron por circunstancias, porque paramos a vía do tren, como paramos a carreteira, como fixemos movilizacións. Canta xente hai que teña problemas de accidentes laborales ou de problemas físicos por traballar na mina? Hai cousas que lle temos que dar moita máis importancia que só as enfermedades que hai causa ou derivado da pizarra, como pode ser as hernias discales, as hernias lumbares, que non está catalogada como enfermedade profesional, si a silicosis está considerada que hai xa un porcentaje bastante elevado, que co primer grado e incluso con segundo grado se dá moito, e as enfermedades musculoesqueléticas son, digamos, hernias discales, e hai un porcentaje bastante elevado, pero desgraciadamente non está considerada, e cando colle unha incapacidade, se fora unha enfermedade profesional, pois diría económicamente moitos cambios. O sea, que ainda hai moitas cosas polas que loitar para mellorar as condicións de traballo na pizarra, non? Desgraciadamente, sí. Desgraciadamente, porque as administracións non colaboran como tiñan que colaborar, porque se fan denuncias, se fan demandas, e olímpicamente pasan o tema, que habrá que en un momento dado, hasta non sei de que forma, pues denunciar as inspeccións, de que forma poder chegar a denunciar as propias inspeccións que vayan verdadeiramente a donde o foco principal está, donde está a causa. Que sí, a verdad, se avanzou, pero ainda queda camiño que andar,
Manuel, cando tornas aquí e te incorporas a todo o movimento sindicalista, que diferencia notaches de cando te foches a cando voltas a vivir aquí? Pois foche difícil, integrarse aquí, porque os amigos que tiñas, o que máis ou que menos estaba casado, tiña as súas amistades, os seus vínculos familiares, os seus vínculos de amistad, e claro, integrarte de novo, coller outra vez a relación e tal, pois te asumes a estarte metido máis na casa independentemente, que eu vivín a etapa, digamos, a frecuentar o sindicato. Entonces, iso é outro, pero que a amistade de retornar, eso, pois me chocou un pouco, porque claro, cada un ten a súa vida, non vai deixar os amigos para coller outros, non? Manuel, agora se temos que tes que facer un repaso da túa evolución vital, que momentos recordas con máis agrado da túa vida despois de pasar todas as durezas de andar daqui para lá? É o retorno. O retorno, eso emitiume vida. Entonces, a mí esos me deu satisfacción vir para aquí, porque viña ando os meus, viña a miña terra, viña ando o meu fillo, que eso, queiras ou non, che dá algo que está. E agora, a satisfacción máis grande que eu teño hoxe por hoxe, que a miña edad, a convivencia, chegan a fazer unha casiña, a convivencia ben, que me levo ca compañeira, e teño a segunda familia, neste caso o fillo casado, o neto, que che dá outra alegría, e ya non, agora non, quero dicir que hai xa a segunda generación, que ven a terceira, que vivimos felizmente, non? Non estamos agobiados económicamente, se por unhas cousas, tamén se traballou, e teis a salud, que é o prioritar. Solamente hai un fallo, que é que a riqueza máis grande que te podemos tener é a xuventud, que agora xa vai en decadencia, que xa cos anos que teño, pois vai empeorando, cada vez pois máis hasta que nos metan nun nicho lá, non? Cal é o placer que tes de agora que estás un pouco recuperando o traballo na terra? É un orgullo para ti ter traballar co viño? A mí o campo me encanta, porque incluso cando teño un rato libre, desde que sales de traballo, que un sindicalista non ten tantos como quixera, pero ratos libres, pois si me veño, pois nun chándar, pois a fozar na terra. Manuel, vamos a probar o viño e contame que clases de uvas tes aquí. Pois este é un viño tinto que leva varias variedades, principalmente en Garnacha, Mancía, Jerez e parte tamén Godello, unha mezcla onde colles unhos aromas, dado que aunque a calidade dos viños por aquí son viñas pois de moitos anos, ten unha calidad sensacional que, según o meu punto de vista, para min baixa, que é unha maravilla. Vamos a ver se baixa logo. Aí, veis? Que color tan xeitoso ten. Vamos brindar entón. Salud. Para disfrutar destes anos con este viño, moitos. E así vai transcurrindo o fío da vida, queridos amigos da Televisión de Galicia. Da emigración á terra e da Alemanha volta á casa. Das entrañas polvorientas das canteiras de pizarra ao fío limpo e transparente do viño Godello. E así volta a loita polo día a día, a solidariedade, a conciencia de clase e o compañeirismo. Tal foi o retrato que tirou Anxo Cabada de Manolo Ojea. Nos agardámolos sempre en novas entregas de O Fío do Retrato. Coídense.